Unha vez que se solucione a crise sanitaria provocada polo coronavirus, os diferentes sectores económicos temen os efectos dunha posible crise económica. Moitos concellos xa están traballando en diferentes medidas económicas para prever esa situación. En Cambados, a formación Cambados Pode rexistrou unha moción para levar a pleno a creación dunha comisión de reconstrución económica e social. Que o goberno municipal debe escoitar e debe atender a todos os sectores económicos afectados, dende o viño a tomar. E por iso que propoñemos é un gran pacto, unha gran comisión de reconstrucción económica e social, donde cada un dos integrantes faga a súa proposta, se debata, se consensúe, se dialogue e finalmente podamos chegar a un documento de consenso que se poida traducir nuns novos presupostos municipais para Cambados que son neste momento fundamentales. A comisión será un órgano consultivo non vinculante, similar ao desenvolvido na vila durante o ano da Cidade Europea do Viño. Dende Cambados Pode, ben fundamental que esta moción se aprobe por unanimidade. É un órgano non vinculante, pero é un órgano consultivo, é un órgano que pode facer moitas suxerencias, facer moitas propostas ao equipo de goberno municipal, que será quen teña que tomar as decisións, pero hai que recordar que moitas das medidas que tendrá que aplicar o goberno municipal tendrán que ser debatidas no pleno e o goberno municipal non ten maioría absoluta. Polo tanto, é importantísimo que a oposición ter en conta a oposición e consensuar todas as medidas cos partidos da oposición. Esta comisión estará formada por 13 membros que representarán a todos os sectores económicos de Cambados. 5 representantes dos 5 partidos políticos municipais con representación na Cámara Plenaria, un representante da Denominación de Orixe en Rías Baixas, un representante da Asociación de Comerciantes Zona Centro, un representante da Federación de Empresarios da Comarca de Arousa, un representante da Confradía de Pescadores San Antonio de Cambados, un representante da Asociación Galega de Depuradores de Moluscos, AGADE, un representante tamén da Asociación de Mexilloeiros de aquí de San Saturniño de Cambados e despois, como non, os 3 sindicatos máis mayoritarios, non? A CIGA, Comisión Obreiras e UGT. A moción será presentada no pleno de mañá, nunha sesión extraordinaria promovida polo Partido Popular. Dende a formación de Luis Aragunde, obrigaron a convocatoria do pleno ao contar con máis dun cuarto dos membros da corporación. Os populares procurarán unha declaración institucional e un paquete de medidas relacionadas coa crise provocada polo coronavirus.